E ademais estamos de sorte, este vindeiro venres retoman as proxeccións do Cineclube e ademais fano por todo o alto. Este venres contaremos con As Bestas, esa película galega que será unha das claras favoritas aos Goya deste ano con 17 nominacións. O Cineclube comeza este 2023 cunha das mellores películas españolas desta tempada, senón a mellor a xulgar por o seu éxito de taquilla e de crítica. As Bestas é un thriller tenso e intenso, magníficamente interpretado e ambientado na Galicia rural, a partir dunha historia real. O crime de Santoalla, ocorrido fai máis dunha década nos montes de Valdeorras. Bueno, pois estamos aquí xa neste 2023, volvemos co cine. E para este venres, día 13, pois temos o que, bueno, para moitos é a, digamos, a gran película deste ano, ou polo menos, dende logo, a gran película do cine español. Neste caso, temos As Bestas, a última película de Rodrigo Sorogoyen, que conta neste momento con 17 nominacións aos Goya, non? Está sendo un éxito de taquilla, un éxito de crítica, o público que a vez ha encantado da sala. E, bueno, para nos ten ademais un atractivo, digamos, engadido, que está un pouco baseada, inda que é unha ficción, pero está baseada, bueno, pois nun feito real que ocurriu aquí no noso país, en Galicia, nos montes de Valdeorras, que, bueno, foi o famoso crime de Santoalla, non? Conta con 17 candidaturas nos premios Goya, entre elas todas as importantes, e obtivo o premio do público a mellor película europea no Festival de San Sebastián. Os pases serán, como sempre, no Auditorio Manuel María do Carballiño ás 8 da tarde e ás 10:30. Son unos tarados. É unha película con, digamos, conta non só con, digamos, con unha moi boa dirección e un guión moi elaborado a partir de, digamos, desa historia, onde non pretende ser dende logo fiel ao que ocurriu, pero ademais conta neste caso con unhas magníficas interpretacións, e eu nese caso ademais destacaría dende logo a de Luis Zahera, ¿no? Actor galego que xa leva tempo, digamos, facendo interpretacións soberbias, pois neste caso na película, con ese rostro que el ten, é capaz de, digamos, de transmitir un montón de emocións e un montón, digamos, de información sobre o que está a pasar sobre a súa cabeza, moitas veces sin falar. E, bueno, eu creo que é unha película que probablemente acabe ganando o Goya a mellor película, é a gran favorita, e probablemente acabe saindo da gala cunha boa chea de estatuillas, non? A verdade que hai que recoñecer que Sorogoyen tamén é un director que pouco a pouco vai enfiando cada vez mellor as súas películas. El Reino xa foi unha película que, digamos, triunfou e nos sorprendeu un pouco a todos, non? Que gustou moito, e ora neste caso, pois, bueno, se acaba de convertir con As Bestas, digamos, no gran éxito de taquilla deste ano do cine español.